Estes días nos que pasamos moito tempo xuntos na casa, é un bo momento para poñer atención a como nos sentimos nós mesmos e como se sente o resto da familia. Esta é unha boa ferramenta. Como a creamos? Collemos 4 folios, un encarnado, un azul, un amarelo e un verde. Se non temos follas de cores, podemos empregar follas brancas, pintando unha de cada cor. Pregamos todas as follas de xeito que queden marcados 2 eixos. Un eixo X no que representamos o sentimento de agradable a desagradable. E un eixo Y no que representamos a enerxía, que vai de baixa a alta, quedaría así. Cor azul, sentimento desagradable, con nivel de enerxía baixo como a depresión. Cor encarnada, sentimento desagradable, con nivel de enerxía alto como a rabia. Cor verde, sentimento agradable, con nivel de enerxía baixo como a tranquilidade. Cor amarela, sentimento agradable, con nivel de enerxía alto como a euforia. No seguinte debuxo verás un exemplo. Trátase de que cada membro da familia deseñe o seu propio avatar. Podemos facelo recortando algún personaxe dunha revista, ou debuxando o noso propio personaxe, ou buscando un obxecto co que nos sintamos representados. Cada día, cada un dos membros sitúase neste medidor. Imagino este medidor colocado na neveira da nosa casa. É un sitio polo que normalmente pasamos todos os membros da familia, incluso varias veces no día. A idea é que nos coloquemos cada día, mesmo podemos cambiar de posición ao longo do día, porque non nos sentimos igual todo o tempo. Colocar o noso avatar neste medidor vai nos axudar a saber como nos sentimos, a desenvolver a nosa conciencia emocional, e así tamén podemos saber como se senten as demais persoas. Enviádesnos unha foto do bonito que quedou o voso?